8 días en México, 40 reunións, visitas a 2 estados e 3 cidades. Ese podría ser o resumo moi xeral da axenda coa que contará a Delegación de Comerciantes e o Concello na súa viaxe a México, unha viaxe que terá lugar do 22 ao 31 deste mes de agosto e que ten como fin posicionar a Pontevedra na Cidade de México. Temos reunións co director general de cadenas productivas do Estado de Guanajuato, co xefe da Oficina da Gobernatura. Temos diferentes reunións axendadas con partidos políticos, co Partido Morena, co PAN, co PRI, con importantes actores representativos de todos os partidos. E tamén con outras personalidades de outras cidades. Por exemplo, temos entrevista con Jill Metcalf, que é o representante da Cidade de México e responsable de negocios da Casa de San Antonio, en Texas. Temos tamén unha reunión. Serán finalmente 10 empresas as que acompañarán o alcalde e a concellera de promoción da Cidade de Turismo nesta andaina. Estarán no acto inaugural de Expo Pymes. A Cidade do Lérez será protagonista na Cineteca Nacional de México en unha conferencia no Centro Cultural de España en México. A ruta seguirá por diferentes localidades, entre as que está Celaya, León e Querétaro. A recta final da viaxe será para compromisos propios do Concello cunha parada no Senado, onde o alcalde explicará o modelo urbano de Pontevedra e xa para rematar, parada tamén no Instituto Tecnológico Autónomo de México.